Mira, xa son máis de 80 anos. Empezou alá meu avó polo 1900, finales do 1933, e logo sigo meu pai, e aquí sigo eu ao pé do cañón. Eu recordo o que me di meu pai, cun ano, ano e medio, 2 anos, de terme miña nai aquí no Tacatá, o que é a infancia de esa de sair, de tal, non a tuve. Chegaba xente pa contratar daquela, ao mellor, va, queremos, a ver, 300.000 pesetas, 500.000. Non entendían 8 ou 10 homes de 50, 60 anos que viñan a contratar unha festa e que un rapaz de 14 anos estuvera a facer o contrato. Hai que, como digo eu, ter dous dedos de frente. Non podes terlle medo, porque se teis medo a algo, pois bloquearíate e non traballarías. Teislle que ter respeto, iso sí, moito respeto, saber o que traes entre mans e sobre todo tenche que gustar a túa profesión. Se non che gusta, aquí non pintas nada. Son un montón de casetas todas separadas entre elas, con unhas distancias de seguridade, entre caseta a caseta hai uns muros de contención, de hormigón, cheos de area, por se hai unha explosión nunha caseta que non pasa a outra, que non é que en todas as casetas que hai aquí, que estamos falando mellor máis de 16 ou 18 dependencias que estemos traballando 18 persoas, non? Estamos dependendo da época do ano, pois facendo unhas cousas. E bueno, pouco a pouco, xa che digo, vaise desempeñando unha serie de labores, sempre intentando que sea coa maior rixidez posible pa que non ocurra ningún percance. Aínda que, como dicen por aí, que a cousa non está pa botar foguetes, intentaremos seguir botándoos durante uns cuantos anos máis, se nos deixan. Gracias ao Concello por este reconocemento. Eu non o tomo na miña persoa, tomo como agradecemento e reconocemento a meu avó, que foi quen inaugurou isto, e sobre todo a meu pai.